O primeiro céntolo do Grove deste 2020 vendeuse esta tarde na lonxa por 18 euros o quilo. O prezo está lonxe dos históricos 29,50 euros que se pagaron o ano pasado polo primeiro lote, pero foi ben recibido dende o sector. Ainda que foi casi 2 euros máis barato que o ano pasado, primeiro día, pero bueno, tal como está a cousa, pois non tuvo mal. Vamos coller a primeira parada agora, bueno, pillar os millores, tal. Bueno, a ver, o millor está a 24. Bueno, despois irá baixando, pero bueno, vamos coller a flor de cada barco, os millores, bueno, ver que pasa este ano. Con esta é un ano raro, un ano novo. Este ano a campaña arranca máis pendente se cabe do mercado. Preocupa o peche decretado na hostalería durante un mes en 60 concellos de Galicia pola COVID-19 e en moitas outras capitais españolas, que se suma a incerteza xeralizada pola situación da crise sanitaria. Esta é a incertidumbre máis grande. Xa todos os anos en por sí, mentras non se subasta, é unha incertidumbre, se valerán, non valerán. Este ano, máis que ningún ano, polo que estamos pasando. Está a restauración pechada, nós o 90% do centolo que sale do Grove pois vai para grandes cidades, vai para a restauración. Eu teño un viveiro, unha cetaria, e compro para os meus clientes. Que pasa? Que os restaurantes están cerrados, entonces compro máis que nada para clientes de detalle. A outra cara da moeda viuse este ano no mar. A primeira xornada de capturas foi boa e os mariñeiros completaron con certa rapidez os copos de 35 kilos por barco ao día e outros tantos para cada tripulante fixados pola Consellería do Mar. Costa sempre, pero mellor non o faz. Este ano pois, o tempo pois, estuvo favorable, mellor imposible. Se hoxe non se pescaran os topes, entón xa había que pensar mal. Pescaronse unha polo tempo e outro que xa contábamos que este ano que va a ser un ano de bastante produto porque non houve pulpo e nós dicimos sempre que o depredador máis grande que ten o centolo pois non somos os humanos, son os polvos. Agora hai que esperar uns días e para saber se hai moito, se hai pouco, e o problema é que a ver se o mercado absorbe o que hai. Iso é un dos problemas que temos tamén, pero bueno, o importante é que se vai acollendo topes e que se vai vendendo tamén. Este ano hai un montón. Este ano capturaron o tope, hai bastante. Ora a ver o precio que vai. Cantidade, por suposto, calidade, algo que ven refrendado por segundo ano polo selo Céntolo do Grove, impulsado dende a cofraría. O produto como de todos os anos, aquí nesta lonxa véndese produto de primerísima calidad. Teño aquí a marquiña Céntolo do Grove, o mellor céntolo do mundo. Agora o sector prefire optar pola cautela porque este ano máis que nunca o comportamento do mercado é toda unha incógnita.